A Xunta de Galicia anunciou que a máscara será obrigatoria en todo momento nos centros escolares galegos. Independentemente da distancia a que se atopen dos demais, esta medida será obrigatoria. A maioría cree que se trata dunha boa medida para evitar os contaxios, mentres que algúns opinan que é complicado en idades tan temperás. Os profesores e os alumnos maiores de 6 anos terán que levar a protección facial nos colexios, independentemente da distancia a que se atopen dos demais. É algo que até o de agora non se contemplaba no protocolo deseñado polo Executivo Autonómico. É unha das medidas que fixo públicas o presidente da Xunta despois de reunirse co Comité Clínico de Expertos que asesora o Executivo. Moitos enquisados creen que é un acerto esta medida. Destacan que é primordial para evitar os contaxios, xa que tamén están a ser afectados rapaces moi novos. Parece ben, polo menos hai que proteger os meniños. Os nenos son máis fuertes que nós, Sempre son máis fuertes que nós, ainda que nos parece que son pequeniños, pero saben adaptarse ás cousas. Mais agora está afectando moito a xente de abaixo, non tanto aos maiores, e pareceme ben. O día 1 regresarán os profesores aos centros educativos, o 10 de setembro empezarán os alumnos de infantil e de primaria e o día 15 os de secundaria. Trátase do curso de máis incerteza da historia recente. Eu vexo ben que se poda sacar o virus este de cima, mellor, claramente. Os rapaces tamén teñen, é incómodo, era bo. Pois non teño un criterio así moi establecido, pero non me parece mal tampouco. Penso que os meniños, igual que calquer outro, pois tamén poden contaminar ou contagiar. E, bueno, pois que estén protegidos e que poden evitar tamén os contagios, pois penso que está ben. Está establecido así a partir desa edad. Si está establecido para outros en outras circunstancias, pois non vexo para que non se poda establecer tamén para o colegio. Medida preventiva, que ao mesmo tempo pois compagina ou compatibiliza tamén que poden socializar, que podan acudir á escola, estar cos amiguiños, con todo isto, non? Quero dicir, eu penso que está ben. Levarase a cabo tamén o desdobre de aulas con máis de 26 alumnos, sustitución das baixas e reforzos nos centros que sexa necesario. A maioría opina que é necesario abrilas a tempo. Está ben que as abran. Se non hai complicación tal, se hai precaución, cérrase. Creo que ten que ser. De unha maneira ou de outra ten que buscar algunha fórmula, pero ten que ser. Os rapaces tamén necesitan incluso socializar. Quero dicir, aunque só sea por ese motivo. Outros, en cambio, pensan que será complicado que os alumnos máis novos aguanten nas aulas coa máscara posta en todo momento. Cos rapaces supoño que será moi complicado. E despois, bueno, como sempre andan xuntos tocándose, xogando xuntos, que as mesmas cousas, pois non sei se será moi efectivo para os nenos en sí.